a Manuel, benvido. Ahora sí, se toca pechar esta mesa, Manuel Araújo, que tamén, falando da continuidade no tempo, el vén do Concello de Ribadavia, cunha tradición tamén no eido do asociacionismo e, en concreto, do voluntariado juvenil, que é o que ven tamén a compartir Manuel connosco, como herdanzas sociais. E teño que dicir que a hora de pensar nunha ferramenta manual que poidera relacionar coa experiencia de Ribadavia, que obviamente todas as ferramentas do manual implican unha xestión que é integral, non? Que está atravesando todos os procesos culturais. Pero aquí o que me decatei eu persoalmente de que non temos ningunha acción relacionada co voluntariado, por exemplo, adicar igual ese espazo para o mundo máis juvenil, para os xóvenes. Que quizáis moitas se poden aplicar, pero non está, como que nos falta. Entón, creo que sería tamén interesante que comecemos a pensar que falta aí, que serán moitas cousas. E, pois nada, dou paso a Manuel, ele é xestor cultural e técnico de Xuventude no Concello de Ribadavia, responsable actualmente da Oficina Municipal de Información Juvenil, o OMIX, e, bueno, coñecido tamén polo seu activismo cultural, tantos proxectos como Man Cultura e o Arte Oficial e outros tantos. Benvido. Hola, moi bo día. Primeiro, gracias polo convite ao Consello da Cultura Galega, sobre todo a Alberto, que confía sempre en min. Ainda non sei moi ben. Bueno, supoño que espero que, agardo que sexa útil o que eu poda compartiros aquí. Desde Ribadavia tamén comparto a idea de que o mérito para nada está en min no que eu vou compartir hoxe, está nunha herdanza que ven de fai décadas, de fai moito tempo, o activismo cultural, o voluntariado, ven de todo o que aconteceu fai moitísimos anos, quizáis ten máis mérito do meu avó, meu pai, que de min mesmo, que sí, levo toda a vida como activista cultural da miña localidade e logo como técnico de cultura para pasar desde fai 18 anos a ser técnico responsable da Oficina Municipal de Información Juvenil de Ribadavia. Traía unha larga, pero esta me la largo, e vou pola corta. Entón, bueno, vou a seguir a presentación, sí. Por un lado, bueno, intentarei enfocar, falamos de 4 ferramentas en todo o encontro e, polo tanto, quero tamén tratar de englobar esas ferramentas e un pouco esparecelas, pero tamén facer fincapé en 4 puntos que eu considero fundamentais, non? Dentro deste encontro, como ben di Adela, desde a experiencia do Concello de Ribadavia, eu falarei do voluntariado. O voluntariado local sí, pero tamén o voluntariado europeo, porque para nós unha ferramenta fundamental nas nosas políticas juvenis e culturais é a do Corpo Europeo de Solidaridade, que é unha ferramenta que nos permite artellar un voluntariado a longo prazo. Hai outros voluntariados como o voluntariado juvenil que tamén son ferramentas moi útiles para nós, que tamén son unha orde de axudas da que ano tras ano solicitamos, pero son máis a curto prazo, digamos, e esta, pois, a verdade é que nos dá moitísimas alegrías, nos ten dado moitas alegrías ao longo de todos estes anos, se nos proporciona non só unha dimensión local, pero tamén unha dimensión europea, non? Polo tanto, falarei de contexto, territorio e singularidade local, falarei tamén da figura do técnico, que para nós non pode ser estanca, é unha obviedade para min, pero non sei se para todo o mundo. Logo tamén falarei da comunicación como ferramenta estrutural, é importante que para nosas accións, e tamén da conexión coa idea de saúde colectiva que estabades tanto facendo fincapé con anterioridade. Creo que todas elas están mencionadas dentro da miña acción como técnico da Oficina Municipal de Información Juvenil, van da man, empezando pola primeira, o contexto territorio, singularidade. Pois compre subliñar que a miña intervención está, bueno, pensei que estaría dirixida maioritariamente a técnicas e técnicos municipais, pero vexo que hai un amalgama moito máis amplo. Aínda así, creo que o técnico ou técnica, en todo caso, debe priorizar o contexto específico no que traballa, a historia social e cultural do territorio, os actores formais e informais existentes, que na nosa vila, na vila de Ribadavia, son moitos, a ordenza positiva acumulada ao longo do tempo, non? Neste senso, no caso de Ribadavia en concreto,
un dos elementos máis destacables a nivel de participación juvenil e dereito cultural é que sempre fomos unha localidade con unha herdanza de voluntariado, asociacionismo e activismo cultural moi importante. Non? E esa herdanza nos permitiu crear algo que é un ecosistema cultural saudable, non? Que é algo que tamén se está traballando e falando moito durante toda esta xornada que me parece tan necesaria. Non? Por iso, desde a Oficina Municipal de Información Juvenil, priorizamos que o acompañamento, a mediación e o reforzo desa dimensión participativa concreta é o traballo que nós debemos de facer. Non? Quero dicir, si é certo que non é o meu mérito que haya unha herdanza de voluntariado nin de activismo, pero si é unha responsabilidade enorme para min manter esa herdanza e ese activismo cultural que logo desemboca en tanto dinamismo en ese ecosistema cultural saudable da nosa vida. E iso teño claro desde sempre. Noutros territorios os factores determinantes poden ser outros moitos, non? Poden ser un tecido empresarial baseado na creatividade ou poden ser calquera outro patrimonio, por exemplo, ou poden ser moitos outros, non? Pero no noso caso é este, non esa herdanza. Creemos que o fundamental, ou penso que o fundamental é identificar ese motor e traballar desde aí, non desde modelos alleos que non teñen nada que ver con o noso territorio nin con o noso contexto, non? Para nós eso é fundamental. A figura, por outro lado, ademais, quería facer tamén fincapé nisto, non? Que creo que é moi necesario falar deste apartado. Si son informador juvenil, pero tamén son dinamizador. Na parte de dinamización juvenil teño que estar na miña oficina, por suposto, e teño que ter unha atención totalmente accesible, pero tamén teño que sair á rúa. Entendo que este factor é fundamental no meu traballo. Non? Para a adecuada xestión de públicos, a dinamización cultural e a consecución de objetivos estratégicos é imprescindible sair, como digo, da oficina, mediar activamente, construir relacións e estar presente nos espazos onde acontecen as cousas. Non? No noso caso, na nosa localidade, isto implica unha colaboración transversal en constante colaboración con diferentes actores locais, asentes locais. Non? Poden ser, no noso caso, por exemplo, traballamos moi estreitamente tanto como cos centros educativos, aos que vamos todos os anos, porque aí hai unha renovación constante do público do noso target objetivo. Os centros educativos son un punto fundamental, tamén como decía anteriormente, asociacionismo, pero tamén os colectivos formais e non formais. As áreas municipais, por exemplo, para nós, eu non entendo o traballo sin colaboración e sin cooperación con outras áreas municipais. Nós temos un asente de desenvolvemento local, temos unha oficina de turismo con un maravilloso técnico de turismo, temos uns servicios sociais, e temos unhas áreas un asente de desenvolvemento, xa o dixen, temos unhas áreas coas que consideramos que é importantísimo traballar da man para logo artellar toda esta experiencia de voluntariado vinculada a todas esas áreas e que nosas accións estén fundamentadas no que realmente está acontecendo en Ribadavia e que os asentes todos estén implicados de forma que o final resultado, o objetivo, sexa moito máis productivo. Non? Este traballo, non sei se me saltéis algunha diapositiva, estou nesta parte, sí. Este traballo de mediación sostida permite ordenar mellores procesos, detectar necesidades reais, evitar duplicidades ao tempo que fortalece o sentimento de corresponsabilidade. Todo isto que dicía anteriormente. E o terceiro factor, a terceira ferramenta, que está relacionada con toda esta xornada, é a comunicación, que para nós é unha comunicación como ferramenta estrutural. Non só é marketing, senón que entendemos a comunicación como un elemento accesorio e non un simple marketing de batalla. É unha ferramenta estruturante do noso ecosistema cultural. Traballamos a comunicación en varias capas. Temos unha senda cultural que enviamos mensualmente a través de canles diferentes, como por exemplo as redes sociais, e que aí, novamente, non só promocionamos actividades propias, senón tamén actividades de todas estas áreas, Museo Etnolóxico, actividades que fan desde Cruz Vermella, desde as diferentes áreas municipais. Esta é unha. Ademais, esta senda cultural nos permitiu, isto é unha práctica, unha frase que non é moi antiga, digamos que levamos facendo desde fai un par de anos e, sobre todo, creemos que era moi necesario facer isto desde a nosa área porque tamén nos permitía organizar.
toda a nosa actividade, non solaparnos, sobre todo, veíamos que había un momento desta excesiva programación que falaba antes Alberto, non? Nos caímos tamén moitas veces, fai moitos anos e fai anos, nese pecado capital, non, da excesiva programación, e o que tratamos foi de crear ferramentas que nos permiten organizar todo este traballo, non? Publicacións semanais en redes sociais, como digo, temos un chatbot propio da OMIS, que isto facilita moito a nosa labor de información, que máis estanca, non? E a xente pode directamente entrar nese enlatbot e solicitar pois, que é a Oficina Municipal de Información Juvenil ou por que programas traballamos, nos permite pois, centrarnos máis nesa dinamización e nesa mediación. Non? Logo, un grupo de Google Groups, ao que facemos envío de accións e novidades, campañas específicas a través de MailChimp, coordinación informativa cos entidades colaboradoras e, sobre todo, esa mediación que continúa, que é esa ferramenta tradicional que sempre funciona, que é o boca a boca. Non? E, por último, para rematar xa, que sei que teño que rematar, que me están dando toques por todos os lados, guiñan ollos por aí, vaya papelón, pois a conexión coa idea de saúde colectiva. Non? Todo isto que falaba anteriormente conecta pois, e coa cultura que non é só programación, senón tamén que é saúde colectiva. Non? É un espazo de encontro, é unha ferramenta contra a soidade, é unha estrategia de cohesión social e un factor de fixación de poboación tamén. Reforzamos os procesos presenciais, acompañamos a mocidade, fortalecemos o asociacionismo, comunicamos de maneira sistemática, pois isto todo son decisións políticas e técnicas que impactan directamente na saúde colectiva dun territorio. Un pouco, bueno, sí que había aquí unha serie de preguntas que creemos que é necesario facerse como técnicos no noso caso, que nos facemos, por lo menos nós, non sei se vos queredes facérvola, pero creemos que é fundamental para desenvolver o noso traballo e para marcar un objetivo claro, e son esas preguntas que aparecen aí, como cal é o motor do territorio, que herdanza teño, que actores existen, que necesita realmente a miña comunidade. Traballamos desde aí e pensamos sempre a longo prazo porque a cultura municipal é unha estrategia de futuro baseada nos procesos. Moitas gracias, Manuel. Grazas. Bueno, gracias por estas preguntas finais que son perfectas para este peche. Quedome con non copiades modelos, este manual non é para copiar exactamente, sino que é unha ferramenta que só ten sentido se aplica e se toman en conta e se activan na realidade concreta dos concellos. E moitas grazas pola vosa escoita. Presento a Ruth ou presentala ti, como queiras.